En Noia, o conselleiro tamén se referiu ás medidas extraordinarias tomadas pola Xunta de cara a mellorar a atención sanitaria en verán, ante a falla de médicos, coa incorporación dos MIR. Sanidade agarda que ao menos o 80% dos médicos internos residentes de cuarto ano da especialidade de Medicina Familiar e Comunitaria acepten cubrir as vacantes en centros de saúde e puntos de atención continuada de toda Galicia durante a época estival. Vale, o número exacto non o sabemos porque desde hoxe cando ha empezado o programa, ¿no? Pero por referencias que temos dos mires de atención de medicina de familia comunitaria, polo menos o 80% van a participar do programa. Incluso hai algunha área sanitaria que o 100% dos mires van a participar nestes programas de apoio á cobertura durante o verán. Gómez Caamaño sinalou ademais que a Xunta si fixo os deberes por tratar de solventar un problema, como é a falla de médicos, moi ao contrario co Goberno Central, que, segundo el, segue sen facer o seu traballo. Sei que ha sido controvertida, pero, insisto, é unha medida totalmente legal, está dentro do programa formativo dos MIRs de Medicina Familiar e Comunitaria, é voluntaria, é incentivada e, encima, supervisada. O sea, vai vir unha medida impecable. Además, avaliada polo Ministerio de Sanidade, aunque despois salgan afora por aí a decir cousas que non teñen nada que ver con o problema. Nos hemos hecho os deberes, que é facer un plan, saberemos como sale, e o Ministerio de Saúde sin facer o seu traballo, que é fabricar médicos. Eles ten a potestad para, tanto en educación pregrado, que é formación de médico, como formación de especialistas, de solucionar o problema que temos de déficit de profesionais sanitarios. Nos, en ese aspecto, como xa anunciou o presidente, a nova convocatoria de plazas MIR, pois é a máxima da historia, con o 100% de plazas acreditadas en especialidades tan importantes como medicina familiar e comunitaria, medicina interna, geriatría, psicología, psiquiatría, mas non podemos saber.